Maio é por excelencia o mes das primeiras comuñóns. O esforzo económico que asume cada familia depende de moitos factores, pero o cálculo do gasto mínimo medio en España para unha celebración de 50 persoas supera os 3.200 euros. 200 euros é posible vestir de primeira comuñón e a opción máis económica, a medida que se suman complementos, o custo pode subir ata 300 euros máis. Outro gasto son as reportaxes fotográficas ou de vídeo que poden combinar sesións de estudio, cerimonia ou exteriores. Desde 300 euros hasta 1.300. O que realmente eleva o orzamento é o banquete. Aquí as cifras dependen do número de convidados e do menú escollido. 45 euros, por exemplo, 45,50. Despois, se xa queres máis extras, van máis para arriba. Atraccións, animadores, mesas doces, para as familias sega ser un día especial. En España, de media, o desembolso mínimo é de 3.200 euros. No outro extremo, o máximo sitúase preto dos 16.000 para unha celebración de 50 persoas.